noite, señoras e señores, benvidos, benvidas un día máis ás Pontes hoxe. Estamos a xornada de martes e, como sempre, imos botar unha ollada ás últimas novidades que teñen o Concello das Pontes como protagonista. Comezamos neste caso co último acordo rubricado entre o Goberno Municipal e Seara. 31.000 euros vai destinar neste caso o equipo que dirixe Valentín González Formoso ás distintas actividades impulsadas pola Asociación de Empresarios da nosa vila. O Concello das Pontes vai respaldar as diferentes actividades da Asociación de Empresarios Seara damando un convenio que supera un desembolso de 30.000 euros e que estará vixente ata finais de ano. Estes cartos destinaránse á financiación do programa de asesoramento a emprendedores e consolidación de proxectos empresariais, ás actividades da rede de autónomas e empresarias, a servizos de consultoría sobre axudas e subvencións, accións de promoción e publicidade da asociación, gastos xerais e investimentos que se realicen ao longo do ano en curso. O acordo recibiu a luz verde pasada semana en sesión plenaria e en verbas da Concellera Ana Pena ten como obxectivo apoiar as persoas emprendedoras, as PEMES e o tecido empresarial local a través de servizos de asesoramento, accións de promoción e actividades de dinamización económica e que permitan xerar emprego. Adil recalcou a importante labor que desenvolve Seara como entidade de apoio e acompañamento ao tecido empresarial local, ofrecendo servizos de asesoramento e ferramentas fundamentais para favorecer a creación, consolidación e crecemento das empresas das Pontes. Ímonos agora a falar de obras porque están a avanzar a moi bo ritmo os traballos de remodelación da Rúa Anduriñas, tanto do cambio dos servizos como de pavimentación. Nestes momentos estás a actuar na zona de aparcadoiros e pouco máis queda, ademais de colocar novo mobiliario urbano e rematar a zona pola que van circular os vehículos. O proxecto de mellora de servizos e pavimentos na Rúa Anduriñas afronta xa a súa fase final. Tras 4 meses de traballos, a empresa Ambiente un Tratamento Global del Medio Ambiente afronta os últimos pasos dun proxecto no que se investiron 223.237 euros procedentes do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Nestes días xa se están a marcar as zonas de aparcadoiro do vial, en as que, igual que acontece coa Rúa das Camelias, estánse a realizar neste caso con adoquín en un único lateral, no dereito, e que esta rúa vai ser de sentido único. Asemade, nestas semanas previas tamén se instalou unha rede separativa con colectores de PVC e un novo sistema de alumeado público que se completará con luminarias LED e novas columnas máis eficientes enerxéticamente. En canto ás beirarrúas tamén están rematadas e seguen a liña de outras rúas da zona, remodeladas con baldose de formigón. E o que queda por diante é rematar a calzada en sí, que estará ao mesmo nivel que as beirarrúas, e tamén colocar novo mobiliario urbano como papeleiras ou bancos. Finalmente, unha vez rematen estes traballos, o mesmo equipo de Ambiente un vai se encargar tamén de trasladar a marquesina do bus escolar da Rúa Camelias, que quedará ubicada na marxe dereita do vial, acorde co sentido de baixada do mesmo. Visitamos tamén hoxe a Biblioteca Municipal porque da man do programa Ler Conta Moito da Xunta de Galicia, este departamento vén de recibir unha nova achega coa que subvencionar novas actividades dirixidas a chegar ao mundo dos libros os máis pequenos. A Biblioteca Municipal Ribera Rouco vai ser unha das beneficiadas do programa anual de axudas da Xunta de Galicia dirixido a realizar actividades de dinamización da lectura ou abeiro do programa Ler Conta Moito e que neste ano se vai desenvolver nun total de 190 concellos galegos. Así, para as Pontes destinouse unha chega de 836 euros cos que se van poder contratar dende obradoiros de escritura, ilustración ou tecnoloxía ata actividades de narración oral, como a contacontos, obras de teatro ou danza para público infantil ou concertos que faciliten o achegamento dos máis novos a este espazo. Non abandonamos estas instalacións municipais porque mañá chega a nova edición de Relendo a Vida. Como non podía ser de outro xeito, esta convocatoria vai contar con Begoña Camaño como protagonista, a muller a que este ano se dedican as letras galegas. A poucos días de conmemorar o Día das Letras Galegas, a Biblioteca Municipal e o Centro de Información á Muller vanse adiantar a celebración do 17 de maio. Será da man dunha nova convocatoria do programa Relendo a Vida para mulleres de 55 anos en diante e que mañá mércores vivirá unha nova convocatoria. Nesta ocasión, o protagonismo será íntegramente feminino, cun homenaxe a Begoña Camaño, a xornalista e escritora viguesa, o que neste 2026 se lle dedica a xornada máis ilustre da nosa literatura. Durante a sesión non só haberá tempo para falar da relevancia desta data para a cultura galega e para o noso idioma, senón tamén para repasar o traballo de Camaño, que malia non contar cunha extensa produción literaria, sí que foi do máis relevante polo seu activismo político e pola súa férrea defensa do feminismo. Como sempre, Relendo a Vida terá a biblioteca como escenario dende as 10:30 da mañá e a participación é libre para todas aquelas mulleres que desexen sumarse a esta convocatoria. E se antes falábamos de que a Biblioteca Municipal vai contar con axudas por parte da Xunta de Galicia, varios clubes deportivos da nosa vila tamén van recibir distintas achegas procedentes da Deputación da Coruña.
6 clubes deportivos ponteses van contar este exercizo con importantes axudas económicas da Deputación da Coruña, o abeiro do seu programa anual para entidades en ánimo de lucro, dirixido a fomentar iniciativas en prol do deporte e da actividade física. 27.000 euros dos case 530.000 que se van repartir entre todas as entidades solicitantes virán para as pontes, fondos cos que se van sufragar dende torneos, a campus de formación ou actividades para a promoción deportiva. Os máis beneficiados neste caso serán a Asociación Deportiva Montemedulio, o Clube de Baloncesto As Pontes, o FEN de Testas de Rugby e o Clube de Tenis As Pontes. Todos eles contarán cunha chega de 5.000 euros cada un e que terán como destino dende cursos de formación do tenis, campus de baloncesto ou rugby ou citas como o Campeonato de Rugby Praia, que cada verán se organiza no Lago das Pontes. A Semade o Clube Hípico Prado Ventura recibirá 3.978 euros para a organización dunha nova convocatoria dos Pontes Ecuestre e que terá lugar o vindeiro 6 de xuño, e o Clube de Villar 8 Pies vai contar con 3.060 euros cos que financiarán o seu proxecto deportivo deste ano. Ímonos agora a falar de música porque a banda do Conservatorio Municipal das Pontes ofrecía o pasado venres unha xornada de portas abertas. O obxectivo, achegar o que aquí se imparte aos futuros alumnos e alumnas do centro. De seguro que máis dunha ocasión se preguntaron que pasa cando ducias de instrumentos afinan o mesmo son baixo unha mesma batuta. Pois a resposta tivémola o pasado venres no propio Conservatorio de Música. E que da man da súa banda puidemos descubrir nunha sesión de portas abertas o intenso e duro traballo destes artistas para soar como a un so. O obxectivo foi achegar precisamente o funcionamento desta agrupación fundamental do Conservatorio de Música aos futuros alumnos e alumnas do centro, interesados en sumarse a esta formación o vindeiro curso. Malia que nun principio estaba previsto realizar a xornada ao aire libre no propio patio do Conservatorio, as chuvias obrigaron a trasladar esta particular sesión ao interior do centro, aínda que iso non lle quitou un ápice de interese, xa que moitos foron os que aproveitaron esta xornada para achegarse a este ensaio e ver de preto en que consiste o día a día deste grupo de artistas.
E tras deste particular ensaio, xa o venres no Conservatorio van poder desfrutar da primeira edición das súas Olimpiadas Musicais. O obxectivo é que o alumnado e as súas familias participen en grupos en distintos desafíos coa música como eixo central, e onde haberá que seguir pistas ou descubrir cancións con tan só escoitar un pequeno fragmento. A actividade está organizada pola AMPA e dirección do centro e contará con premios para os mellores equipos de cada categoría. E para os que prefiran a artesanía, o seu lugar está no taller artístico Comeluz. A pasada fin de semana ofrecían un obradoiro dedicado ao coiro. E para finais de mes xa están a preparar unha nova iniciativa. O taller Comeluz converteuse pasado sábado no epicentro do deseño artesanal coa celebración dun interesante obradoiro de coiro. A formación, que contou cunha dúcia de participantes, centrouse en aspectos básicos da marroquinería, como a corte dunha peza de coiro, como se cose ou como se realiza o seu tinguido, sempre dende un punto de vista máis práctico, xa que os asistentes puideron realizar o seu propio moedeiro de origami ao longo da sesión. Mando la foto del bolso, os hago el tutorial del bolso, para que no desperdiciéis. 4 veces el total del recorrido. 4 veces. En realidad serían 3,5, y dependiendo del espesor de la pieza. Es decir, os digo 4 para que podáis jugar bien con las agujas, bailar, no lleguéis al final ahí, que no dé para meter la aguja. En realidad, el hilo no es caro. Yo, como todo lo que os decía antes, yo reutilizo todo. Luego los cachitos de hilo que me sobran, o son cierres de pulseras con un nudo de macramé. Este cosido, que es lo que vamos a coser ahora, la pieza central a la cruz, tiene 7 de lado, son 4 lados, serían 14, pues esto 4 veces. O sea, 2, 3, 4. Un cúter por ahí, por favor. 4, esto a ojo, un poquito más, tampoco pasa nada. 2 cabos, cabo por un lado, cabo por el otro, una aguja en cada cabo. Mirad, esto es para asegurar la aguja. Enhebramos. Unha experiencia única para crear coas mans e de xeito totalmente artesanal unha peza propia dende cero e por riba coas leccións teóricas e prácticas que lles van permitir aos asistentes seguir a experimentar nos seus fogares con novos deseños e ideas. Tras desta exitosa actividade, Comeluz vai contar xa a finais deste mes cunha nova proposta creativa. Neste caso, damando un obradoiro de cerámica para deseñar e facer a nosa taza e o noso prato de almorzo, sen necesidade de ter coñecementos previos na materia. A sesión vai se desenvolver o día 31 nas instalacións de Comeluz dende as 11 da mañá, conta con prezo de 60 euros por asistente e haberá prazas limitadas. Para anotarse, abonda con telefonar o 622 37 7001 ou ben o 610 92 32 04. Ímonos agora con esa gran celebración que se está a preparar para conmemorar os anos de actividade do Colexio Nébrija Pardo Bazán e que vai ter lugar o vindeiro día 30, porque a comisión organizadora vende ampliar o prazo para anotarse neste xantar multitudinario. A Comisión Organizadora do Xantar Popular do Colexio Nébrija Pardo Bazán, e que vai ter lugar o vindeiro día 30, vende ampliar o prazo de inscripción para esta convocatoria. Vale que nun principio a data límite para anotarse era pasado domingo, dende a organización ampliaron ata o día 17 esta marxe coa fin de que os máis rezagados e rezagadas formalicen a súa participación nun evento que se vai desenvolver no campo do equipo xuvenil do Club Deportivo As Pontes. O menú da xornada vai incluir polvo, churrasco, bebida sobre mesa e terá un prezo de 50 euros por persoa. A semana haberá música, sesión de tardeo e diferentes sorpresas. Para inscribirse é necesario aboar eses 50 euros correspondentes na conta habilitada na entidade CaixaBank e remitir o xustificante de pago ao correo electrónico lapardovuelvelatir@gmail.com xunto co nome do asistente, ano e xeración, ademais do teléfono de contacto e o correo electrónico. Por outra banda, ata este mesmo venres tamén vai seguir aberto o prazo para enviar fotografías das actividades do colexio, dende excursións, ata actos de graduación ou celebracións de todo tipo e de todas as xeracións, e coas que se vai confeccionar unha exposición. Todo aquel que desexe colaborar con esta iniciativa pode enviar as súas imaxes ata este mesmo venres, como dicíamos, tamén o correo lapardovuelvalatir@gmail.com. E coincidindo con esa xuntanza dos antigos alumnos e mestres do Colexio Nébrija Pardo Bazán, tamén a finais de maio imos ter festas en Gondré. Neste caso, homenaxean o seu patrón, San Martiño.
Gondré vai acoller a finais de maio unha nova convocatoria das súas festas en honra a San Martiño. E que nada mellor que honrar o patrón con boa música e baile cos mellores temas do verán. Así, o día 30, o programa deseñado pola Comisión de Festexos vaise inaugurar cunha misa a 1 da tarde e a primeira das sesións bermuda fin de semana a cargo do grupo Alma Latina. Esta mesma formación tamén se encargará de amenizar parte da verbena desa mesma noite e onde van contar coa compaña da gran Pili Pampín. E xa o domingo, novamente cunha misa, abriremos o programa da xornada dende a 1 para seguir cunha sesión vermú e de tardeo a cargo do dúo Venus. Para evitar que a mala climatoloxía interfira na festa, o campo contará cunha carpa que vai permitir bailar toda a fin de semana sen ter que aguantar do paraucas. Pois así rematamos, señoras e señores. Como sempre, un placer estar aquí con vostedes. Graciñas por acompañarnos unha noite máis. E mañá temos novas citas 9:30 aquí na televisión local das Pontes. Por suposto, a información continúa tanto na web aspontes.org como nos servizos informativos de Radio Home mañá 1:30 da tarde. Teñan moi bo descanso.